Bernardo, estaremos moi pendentes aquí no termómetro deses veciños de Narón e se solucionan por fin ese problema. E agora continuamos, como lles adiantábamos fai uns minutos, agora, o mes de xaneiro, pois comeza a captura do choco en Galicia, o mellor mes para comelo. Febreiro estamos falando dun produto, pois que máis que un produto, xa falamos de algo noso. Os chocos son un dos alimentos máis destacados da gastronomía atlántica. De textura suculenta e sabor delicado, atopan nas augas galegas un hábitat perfecto que contribúe á súa excelencia. Aínda que a súa pesca se estende por todo o país, é nas nosas augas onde alcanzan unha calidade sobresaínte, apreciada tanto localmente como en mercados internacionais. É un molusco cefalópodo cunha anatomía que o fai único. A súa habilidade para a camuflaxe xunto á súa capacidade para expulsar tinta convérteno nun ser fascinante. A tinta, ademais de servir como mecanismo de defensa, é un ingrediente imprescindible en moitas das receitas galegas, que o teñen como protagonista, de onde sae esa característica cor negra e sabor profundo. Del pódese dicir que ata é submarinista, xa que vive en fondos de lodo e area a profundidades de ata 250 metros, alimentándose principalmente de crustáceos, peixes e outros moluscos. Iso sí, a súa vida é relativamente curta, apenas 2 anos, e adoitan alcanzar un peso medio de 1 kilo, aínda que algúns exemplares poden superar esa cifra. A pesca do choco en Galicia levase a cabo con técnicas tradicionais, empregando artes como as nasas e os trasmallos. Estes métodos non só garanten unha pesca sostible, senón que tamén manteñen a calidade do produto. A tempada de captura comeza agora en xaneiro e esténdese ata xuño. Sen embargo, o mellor mes para comelo é febreiro. Na cociña galega o choco é moito máis que un ingrediente. Trátase dun produto que, ademais do seu valor nutricional, encerra séculos de historia, de pesca artesanal e de cultura mariñeira. Non é de extrañar que este manxar siga conquistando padais non só en Galicia, senón en todo o mundo. Pois non é de extrañar, sen dúbida, 12:40 minutos do mediodía. Este luns, precisamente, aí en puntos como no que estamos en directo en Cambados, comezaba a súa captura e, ademais, Diego, para facelo, para capturalo, emprégase un arte moi bello de pesca, o trasmallo, que hoxe queremos coñecer un pouquiño máis de preto, compañeiro. Efectivamente, Rocío, este luns abríanse os anexos aquí na Ría de Arousa para comezar coa captura do choco mediante o arte do trasmallo e por iso hoxe estamos aquí na lonxa de Cambados para coñecer máis sobre isto. E tamén estamos con Eladio, que é un pescador do choco, non? Que tal? Moi boas. Moi boas. Pois nada, cheguei a hora do mar, pouca captura. Hoxe os primeiros días vese que hai pouca captura, tamén o tempo non acompaña moito. A ver, pero para a semana tamén temos mal tempo. O primeiro de todo, Eladio, coméntanos un pouco, que é isto da técnica do arte do trasmallo, en que se basea? Pois o trasmallo é unha red que ten 3 paños, por fora son máis grandes, o paño máis, logo o hueco máis grande, e o do medio é un paño máis fecheiro. O choco entra pega na parede esa e envólvese co paño de fora co máis grande. De forma que queda capturado e queda fixo aí dentro, non? Sí, algún pode escapar. E mira unha cousa, que tal están indo estes primeiros días de campaña? Segundo nos comentabas, non son os mellores, pero claro, tampouco o tempo está acompañando. De feito, comentabas agora que non saíron moitas embarcacións hoxe aquí en Cambados porque precisamente as condicións non eran as mellores, non? Sí, mal tempo, mar de fondo, e nós para o trasmallo o mar de fondo afectanos moito porque pesca moita basura tamén o trasmallo e non deixa pescar o choco. Tamén o choco xa se está vendo que hai pouca cantidade de choco. Que ademais era algo que se prevía, non? Que os 2 últimos anos, neste caso da campaña do choco, foron moi positivos e, sen embargo, os que vos dedicades ao sector xa imaginabades que este ano ia ser un pouco máis negativo, que ia ser difícil, non? Sí, porque o choco nós abrímolo ahora bueno, abrímolo non, para nós empezamos a pescar en enero co arte do trasmallo, que é un plan experimental que hai dentro daqui da Ría de Arousa, tamén ten a Ría de Pontevedra, a Ría de Vigo, e nós empezamos o 19, o primeiro día que arríamos o aparello.
cun plan que solo é noturno. Antes había diurno, nocturno, e agora fixamos un plan solo nocturno. Pero o chopo vese que está este ano que está algo escaseado, que hai pouco choco. Pois moitísimas grazas, Eladio. Deixote marchar, que penso que tes aínda que pesar todo o que trouxeches da mar. E, compañeros, estamos tamén con Manuel, que é administrativo aquí nesta lonxa de Cambados, non? Que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Coméntanos un pouco, Manuel, porque, segundo temos entendido, hai pouco choco, pero isto non deixa de ser curioso que non se identifica tampouco no tema do prezo, é dicir, non está moi clara a lei da oferta e da demanda. Según temos entendido, os prezos están a ser baixos para a pouca cantidade que hai, non? Sí, se temos referencia a eso, sí. Nos aquí estamos falando que mellor temos entre un 50 e 60% menos de chopo que noutros anos, que cando abría sempre había máis cantidade. De feito, pasamos onte o primer día de ter 1000 kilos a onte 800, as perspectivas de hoxe non son boas. O normal era que houbera cerca de 2000 kilos diarios. 2000 kilos sería o normal, de aí para arriba, de aí un pouco para arriba. E os precios, bueno, tamén non acompañan, non é que sean precios baixos, pero dada a cantidade podían estar un poquinho máis caros, sí. Claro, porque ademais nesta lonxa de Cambados, que é punteira en canto a venda do choco, en anos anteriores, xa comentábamos que os dous últimos anos foron moi positivos, había pois nun día normal 2000 kilos aquí en lonxa, un día pois moi bo 3000 ata 4000, sen embargo agora o primeiro día chegaron, comentabas ti agora, os 1100 e onte os 800, e hoxe ademais as previsións non son moito mellores, non? Sí, como decía tamén aquí o compañeiro Eladio, que bueno, que o tempo tampouco acompaña, pero bueno, ainda así outros anos sempre en xaneiro sempre hai mal tempo e tal, non é, as cantidades non son como as de outros anos, evidentemente. É algo propio desta zona, desta ría de Arousa, ou tamén noutras rías, como na ría de Vigo, na ría de Pontevedra, a situación está a ser complicada? Home, non sei dicirche, non teño datos desas outras rías, eu conozco un pouco o que movemos aquí. Nós aquí nesta ría somos unha lonxa de referencia porque, bueno, é a que máis choco vende, pero non teño datos de outros lados e non che podo decir nada. Pois moitísimas grazas, Manuel, por atendernos, compañeiros. Aquí vedes un pouco cal está a ser a realidade nestes primeiros días da campaña do choco. Agardamos que a situación mellore de cara ás vindeiras semanas. Efectivamente, compañero, porque levamos aí 48 horas a ver se a situación se refai. Está sendo unha constante, xo sei que con produtos tan nosos, pois cando a xente vai ao mar, as capturas escaseen, Algo está pasando de que cada vez hai menos e eu declárome un fan do choco. Bueno, é que eu penso que destes produtos transversais, non? Que nos gustan a todos. Sí, o tema é precios populares. Claro, exactamente, de precio moi popular. O tema que é moi feo, é un bicho moi feo, pero sí, é moi feo, é moi feo, pero que rico é, que rico é. E logo tampouco é romántico porque che mancha moitos os dentes de negro, pero unha empanadiña de choco, unha empanadiña de choco. Busca o positivo. Eu busco así. O arroz con choco. Gústanos a todos, de feito seguiremos aquí de preto no termo.